é isto, mon? Oh, mira, trouxeronos Taisi arepas, que ven de Venezuela. Un aplauso para Taisi, que nos trouxe hoy arepas, guai. Gracias, Taisi. E trouxeronos almendrados de Melide. De Melide, bueno. María Rosa, un aplauso Bueno, tamén para María gracias, Rosa. María Rosa. Aí, guai. Arepa buena, Arepas e almendrados. Que che vai dicir, mon? Que querías? Que necesitas? Solo había unha tarta, non? Solo vi unha tarta, Roberto. E tú... La cagaste. Tú queres seguir traballando aquí, non? Oh, me gustaría, pues sí. Oye, moitas gracias, tráiganos... Sí, moitas gracias, moitas gracias. Aquí sempre decimos con toda a humildad, tráiganos ou comida ou cartos. Nos aceptámoslo todo igual, aceptámoslo todo. Vamos con... Sí, unha cousa. Sabes que nunca fago nada que... Pero hoxe vamos a mandar un aplauso e un cariño a Venancio, vale? Venga, a Venancio e a súa familia, vale, venga, va. Un aplauso aí para Venancio e para a familia. Bueno, é unha maravilla. Un ser humano único e irrepetible. Temos a sorte de poder disfrutar dela de vez en cando. Da grandísima Haruna! Hola, Haruna, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Qué tal? Eu dixeno antes, creo que é verdad, porque dixemos o outro día que dixeche tú, que a veces aí ven a China da gallega. Sí. Eres una china de Land Rover. China. Gracias. China de Land Rover, estamos ya. Xa levabas o outro día eso e non me fijei. Son da pandereta, verdad? Sí. Son os pendientes feitos cas, como se chaman? Lo que me... As cerdeñas, ¿no? Da pandereta. Sí. Lo que me regaló una chica, se llama Laura, ¿Ah, sí? de hace de Carolina, una tienda en Carballo. Unha tienda en Carballo que se ropa. chama A Saia da Carolina. Carolina, sí. Carai. Una tienda de ropa, muy bonita. Pero a roupa que levas é da Saia da Carolina? Hoy no, pero otro día sí. Ah, vale. Como estás? Muy bien, muy contenta. Que guai. Hasta cando estás en Galicia? Cando marchas a Fin Japón? de julio, o 20 de xullo. O 20 de xullo Sí, xullo. mandas para Japón. Porque tú chegache, canto tempo levas aquí? 3 meses, ¿no? 3 meses. Bueno, Ahora un mes, llevo un mes. Te escribirá a tua mamá. Sí. ¿Cómo está Mi tu mamá? madre viene para Festa do Carmen de Camariñas. ¡Ole! 16, ¿no? Por ahí. Sí. Tua mamá ven pa Festa do Carmen de Camariñas. Sí. Va a flipar, seguramente. Va a flipar, ¿eh? Sí, seguramente. Porque a tua mamá estuvo alguna vez en España. Sí, una vez sí. Hace 3 años o algo así. En Galicia. Sí, en Camariñas. En Camariñas. Sí. Buah. Por 3 días solos. Vale, entonces ela ven para o Carmen de Camariñas e xa marchades as dúas xuntas a Japón. E a partir de aí sabes que pasará ou non? No. Non sabes? Tú que queres facer? Que che gustaría? En Japón también me gustaría organizar algún concierto, algo para enseñar la música gallega. En Japón? Sí, y también como tengo algunas alumnas que quieren aprender la pandereta, también... Pero voy vas a ir a hacer. Japón a dar clase de pandereta? También. Pero será sinvergüenza. Pero... ¿Y tú crees que habrá gente que quiera aprender? Cada vez más gente, porque están mirando mi Facebook, Instagram y cada vez más gente quiere aprender la pandereta. Tú mira, tua mamá estuvo aquí unha vez, ¿no? Contigo. Sí. Pero claro, cando estuvo a tua mamá, tú non eras famosa en toda Galicia. No, E entonces, eu creo que ahora vai ser moi bonito, cando este coa tua mamá, que tua mamá vai poder disfrutar do cariño que te dá, porque a xente te para pola calle para facer fotos. sí. Facerlle fotos aos japoneses, eso xa é ao revés. Gracias a vosotros, ¿eh? No, gracias a ti que eres maravillosa, gracias a ti. Muchas gracias. Ahora que xa levas tempo en Galicia, ten que haber seguro cousas que che chaman moito a atención. Claro. Algo que dices tú, uy, e isto? Mi
Por ejemplo. Reunión. ¿Cómo reunión? Mira, en los pueblos siempre veo que alguien están sentando sin hacer nada. Jubilados, chámanse jubilados. No. Son jubilados. Pero- Chámanse jubilados. Sí. Están así sentados. Sentado y mira. Ca pierna cruzada. Así. Aí, Beto. Claro. Así, ca pierna cruzada. Así. E fa unha cousa. O jubilado, tú fíjate. Un jubilado, ahora tienen que caminar, porque lle manda o médico que caminen para que non estén rompendo a cabeza aos fillos na casa. Bien. Entonces, ellos van caminando por aquí, ¿no? Entonces, un jubilado va caminando por aquí. Y pasa un coche así por aquí para allá. Y según pasa el coche, gira se mira Sí. a ver quién iba no coche. Ay, sí. ¿Te diste cuenta o no? Sí. Jubilado. También, sí. Sí. Y aquí de repente Sí. aparezca una reunión, de repente. ¿No? Sí, se ponen ahí a... Sí. Todos los sitios. Van como as velutinas, van ás marquesinas. Los Van ás marquesinas. Está la marquesina del autobús, donde esperas el autobús. Y la gente habla mucho. Bla. Sí, y grita. No escuchan nada. Y Solo hablan. Bla. Sí. Escúchame, mira, escúchame. y van gritando cada vez más, berrando. Claro, va. Sí. A mí me encanta. Date cuenta que tampouco... Pasa unha cousa tamén, que son xente que non oi. Non queren poñer o aparato, entón van berrando un máis que o outro, sin saber de que hablan. Sí, iso é tremendo, Me encanta. Y Porque- hablan mucho. Porque eu penso que, por exemplo, en Japón, cando acabades de comer, Marchan. Aquí pronto. no. Aquí Aquí ao no. acabar de comer aínda se come un pouco de pan. Sí, Un trozo de pan. Sí. E hai sobremesa. claro. Charlar, falar. Eso en Japón no, ¿no? No. No, creo que no. En Japón, comer y A trabajar. a traballar, sí. Aquí no. Vouche... Me parece moi bonito o que vai suceder a continuación, que é o seguinte, o acabo de dar conta ahora mismo. A Televisión de Galicia vai estrear, ahora, a continuación de nós, despois de nós, un programa precioso sobre a recuperación, a búsqueda de música tradicional galega. E eu, dentro do Land Rover, nós do Land Rover, vamos a presentar a Haruna, que é unha rapaza xaponesa que está interesada pola nosa cultura, polo noso idioma e pola nosa música. Mira na pantalla, mira que cousa tan bonita, que programa tan bonito se vai estrenar hoxe Sí. na Televisión de Galicia. Mira. A ver. Hola, somos Miguel e Leticia e dedicámonos ao tradi. Vamos, á música tradicional. Somos profesores de baile, canto e pandeireta. Vamos a coñecer máis maruxas, máis conchas, martiños, máis pilares e máis palmiras que nunca. E vámolo compartir con todo o mundo. Aí o tes, Palmira Lará, que é como unha canción, Palmira Lará. Palmira Lará. É como unha canción e son dous rapaces que van por toda Galicia buscando na xente maior, neses mangantes jubilados que hai por aí, buscando na xente maior cancións moi antiguas, cancións tradicionales que están casi olvidadas. E eles van recollelas e vivir aventuras. bien. Qué bonito, verdad? Encántame. Pois ten moi boa pinta, Ten moi boa pinta. Chámase Palmira Lará. que é Palmira Lará, é un nombre Palmira Lará. moi bonito, verdad? Palmira Sí, me Lará. gusta mucho. O teu nombre completo cal é? Haruna Chatani. Haruna Chatani. Sí. Pero Nada más. No, Solo un apellido. Solo. De mi padre. Vale. Japón es así. Pero os japoneses só teñen un apellido. Sí. Pero saben do sitio, pa máis apellidos, Claro. mete de outro. Que... No sé, hecho que hay. Ai, Palmira Lará, estrean despois de nós, despois do Land Rover,
e están aquí para valos conocer. Os presentadores, os conductores, os buscadores de historias de tradición son Miguel Lesta e Leto Rey. ¿Qué tal, Miguel? ¿Cómo estás, mi amigo? ¿Qué tal, Leto? Benviga. Garuna. Por aquí, por favor. Bueno, destes vos cuenta da bendita maravilla, da bendita locura de presentarlle un programa de búsqueda de tradición, de música, de baile galego a unha rapaza xaponesa que está completamente enamorada da nosa tradición, da nosa música. Pois é sí, tremendo unha pasada. e, por outra parte, moi normal, non? Porque ao final xa todo é de todos. Non? A verdade é que é unha fantasía realmente das primeiras veces que vimos falar do programa que sexa cunha persoa de fora que estea tan interesada no noso. É a China de Land Rover. China de Land Rover. A xente chámalle pola rúa, chámalle. Señora Roberto. O programa parece unha aventura. Sí, no, Parece, é máis como se vos saíredes de aventura por Galicia. Literalmente, aparte somos nós en estado puro, vamos, como somos normalmente o que facemos no noso tempo libre, en vez de ir á playa en agosto, o que facemos é percorrer Galicia adiante polas carreteras, buscar xente maior que recordara pois cantigas de cando eran novos, de cando eran novas, de puntos do suelto. Sí, a recoller. Pero vos xa vos dedicabades a isto? Nalgúa maneira, sí, non? Sí, era o noso hobby desde hai polo menos 10 anos, ti algún máis. Sí, un pouquiño máis. Música e baile. Nós todo o que sexa antigo, Sí, o que este a risco de perderse, alá imos, pero con todo. E porque aínda se descubren cousas, hai cousas que aínda están alá que non... Moitísimas cousas. O fallo está en pensar que está todo descoberto. Que no momento no que pensas que sabes moito dunha cousa, sempre aparece Pero unha cousas que vos persoa... sorprenden. Buah, sí. Sí. Por exemplo, a ver, contademe algo. Non Algo que vos sei, sorprenda. a ver, que tampouco descubrimos a pólvora, non? Pero moitos instrumentos que estaban olvidados desde o século pasado, pois fomos redescubrindo, sacando á luz, vestimentas dos anos, de hai 200 anos, tamén A roupa tamén, aparecendo. Ou, por exemplo, o tema da rejeifa, que pensase, cando bailan co molete na cabeza. Como molete? Nunca viches... Con molete de pan. Sí, facíase nas bodas Que antigamente. diz? Eu xa non o vi nunca. Vistes eso, bailar con molete na cabeza? Con molete de pan. Bailar con pan? Sí. Pero contame eso non o vi nunca. Eso Porque, a ten ver, que ser moi antigo. Claro, ti eres moi novo, entón... Pero Sí, aquí hai xente que ten 100 e pico anos, pero non... A ver, contame. Claro, formaba parte dos rituais das bodas, sobre todo na provincia da Coruña, e o que facían era que, principalmente as mulleres, que bailaban con ese pan na cabeza un pouco a modo agasallo. E nós, por exemplo, descubrimos que tamén había homes que o facían. Na propia boda. Sí, o día despois da boda era como un regalo aos noivos. Bailaban con molete de pan que despois repartían entre os invitados. Ten bailado con moletes de pan hasta 5 kilos, si con na cabeza. Cuidado, aquí ter dominio, No creo, Eles van ir descubrindo a xente maravillosa, non? Historias, tradición e xente, sobre todo xente, non? Sí, historias, porque sempre decimos, con cada cantija vai asociada a unha historia da persoa que a Cada canta. persoa, cada xente é unha historia. E hoxe temos aquí dúas desas persoas que forman parte desta historia do Palmira Lara. E están aquí, chámanse Icía, a nosa Icía, e Pilar. Un aplauso para elas. Aí veñen, pouco a pouco, Icía. Aí ven Icía con Pilar, que creo que Icía sale no programa de hoxe. Sí, no E Pilar vamos dicir que é unha sorpresa, non? Pilar sale nun programa moi especial, porque Sí, ela non? tamén é moi especial para nós. Por que é especial Pilar? A ver, contame algo. Pilar é tanto nosa amiga de toda a vida como unha abuela máis. Moi boa noite, Pilar. Hola, hola. Que tal? Ben, hola. Como estás? Déxate todos os días. Vou che dar un abrazo. Dame dos. Agua en la mar. Dame dos. Estás escarallado, que? Como estás? Os carallados de todo. Teño moitos anos. Que non ten moitos anos. Séntate aquí. Que vas ter moitos anos? Cantos tes? A ver, déxame aquí. Non che quito, non te preocupes, non che quitas, xe, non che vou quitar a Aí, silla. deixa aí. Cantos anos tes, Pilar? 8 2 veces. Como, que quere dicir oito? Non facer un día
día 5. 16, ten 16 anos. Vamos facer o día 5. Canto tes? 8 2 veces. Pero estás ben, que dices que tens moitos Todo anos? maravilla. Pero vos xa conocíades a Pilar, entón? Home, Pero de que, a ver? Pois eu conocina desde pequeno, somos casi veciños. Sí. E logo descubrimos que tocaba a pandeireta. E, de feito, nós conocímonos na súa casa. Tiñamos un amigo en común, que foi o que nos empezou a enseñar o que era o mundo das recollidas. E dixen, pois eu teño aquí unha veciña que toca a pandeireta e canta de maravilla. E conocimos, apareceu Leticia, e conocimos na súa casa. Que che pasa, Pilar? Fache falta algo? Quer leite? No, non quero Fago nada. chunca frito e chunha costilleta? Non quero nada. Cenache? Meterme nunha bolsa e levo a Frito e cena. chun ovo, cómelo. Non comelo, non como na casa. Que che vai dicir? Tú desde cando tocas a pandeireta? Desde cando toca a pandeireta? Pois, desde que era así, porque tiña unhas tías, a máis, éramos 3 irmás mulleres. E as tías, de inverno, viñan todos os invernos pa a nosa casa. E ali tocaban a pandereta, bailábamos e facían todo. E eu era así pequeniña e xa aprendín. A ver, dalle un aire aí, a ver, dalle un aire. Dalle un aire aí, un aire pequeno. Que che toco? O que? Solo para ver que non me engañas. Dale. ¡Ole! Ay, ahora a ver que la para. Ahora voy a ver que matarla para que pare eso. Qué maravilla, ¿eh? Qué arte, ¿eh? Oye. Escoitache... Se non verdade, non vos trato máis. Escoitache Pilar que Haruna, que é xaponesa, quer ir a Xapón a dar clase de pandeireta. Ten razón, A vai ben. xente... Fai ben, porque lá non a tocan. Ela vai, leva pandereta, se leva todo, e enseñalle. Fai ben. Pois quer ir para lá. Canto lle vas cobrar? Hai que cobrar, yo sei. Claro. De alguna maneira hai que ganar a vida. Entonces, Icía, te estuvecha lá. E é verdade o que di Haruna, non? Que hai moito interés, bueno, por la nosa música e por outras músicas, non? Sí, eu marcho para lá tamén. Ah, tú vas tamén? Sí. tamén vais poner unha. Que che gusta? Gusta xa a sopera, regalo xa, Se che gusta, regalo xa, Non, non a quero, non a quero. Como esa non teño ninguna, pero teño varias na casa. Oiche, Pilar, e a ti que che parece esta rapazada nova que está buscando as cantigas de antes, os cantos de antes? Que che parece? Que che parece desta chavalada? Eu decía. A que non me fala nin caso. Estaba eu falando contigo e estabas tú aí como dicía. Que che parece desta chavalada moza buscando as cancións de antes, dos vellos, das vellas? Moi ben, van ben. A mí gustan. Eu tamén xa lles cantaba, porque eles viñan a miña casa a aprender. A aprender a tocar, claro. Xa cantábamos. Antes nos traballos cantábase, tocábase moito nos traballos, non? Antes ibas a Carvacas a corda. Estabas na leira cantando toda a mañán ou toda a tarde. Era o que había. Cantaba unha persona aquí, outra ali máis abaixo, outra no outro lado. E ao mellor repetíanse as cancións. Claro. E esas son parte das cantigas que vos buscades, non? Esas que se estaban traballando xente que cantaba e que se acordan eles ao mellor na máis, non? Claro, porque polo que nos contan xente como a Pilar, que antes que pasaban a vida cantando, claro. Pero despois as cousas foron cambiando e xa non se transmitiu, porque, por exemplo, Pilar, das túas fillas, cantas tocan a pandeireta? E cantas fillas tes? 3. 3? E só toca a pandeireta un? Pero tú quixeches enseñar as 3, seguro. Que? Quixeches... Sí, pero non queren aprender. O sea, que te dis claro que cada vez hai menos xente, non? Claro que non houve ese relevo. Cambiou o xeito de divertimento, a forma de vivir, bueno, que vivimos aí a doxe non ten nada que ver ca súa juventud. Todo cambia todos os días, todo cambia. E isto tamén cambia, como todas as cousas. Tú notalo tamén, Icía, sí? Sí. Aunque, bueno, cas tanxugueiras, entre outras, sí que houve como un repunte da pandeireta, sí que houve, non? Sí, pero antes o método de socialización era natural. Agora é como que temos que crear unha foliada
para que ocurran esas cousas, non? Para a parte nós agora podemos escoller, podemos decir, bueno, pois vou ver unha orquesta ou vou unha discoteca, pero as discotecas de antes Era foliada. Era o que había, non? Antes sí, antes non había discoteca, non sabían o que era. Non nada, había as festas generales do ano. Onde conociche o teu mozo, entón? Non te podo dizer que non me acordo. Non me acordo. Acorda. Hai moitos anos já non me acordo. Bueno, Icía, creo que fomos capaces de preparar algo xuntas. Despois ele marchou para Brasil. Quen? O meu mozo. Pero onde o conociche? Conocido aquí, pero despois ele marchou para Brasil. E despois casamos por poder. Ele marchou para Brasil e casaste por poderes? Sí. E ele volveu de Brasil ou fuche tú para Brasil? Fui eu para lá. Pero cantos anos estuveste separados? Separados onde? Canto tempo estuveste separados? 2 anos ou así, máximo. Carai, Mais ou menos 2 anos, na máis. E depois tu fuche para Brasil? Fun. E as miñas fillas naceron alá. Vale. Icía, que preparastes? Como é? Como fixestes para facer algo xuntas? Pois... Con Haruna tamén? Con Haruna maquillándonos, dixenlle, Haruna, temos que ir a Onda Pilar a ver se lle contamos. Claro, que nosa gracia que era que fixeran as tres xuntas algo. E que non vas a facer? Palmira Lara. Ah, Palmira Lara? Encántame. Moitas gracias. Probámoslo entón, Palmira Lara. Veña. Probamos, Palmira Lara. Palmira Lara. Vamos, veña. Pilar fai o que lle dá a gana, xa vexo, ver non... Palmira Lara tras tras, Palmira Lara, Palmira, Palmira co teu rapaz, de ronda co teu rapaz, de ronda co teu pimpón. Palmira Lara, Palmira, Palmira do corazón. Palmira que guapa estás, Palmira Lara, Palmira, de ronda co teu rapaz, de ronda co teu rapaz, de ronda co teu pimpón. Palmira Lara, Palmira, Palmira do corazón. Ai, que mistura tan bonita, verdad? Sí, espectacular. Que mistura tan bonita, que bonita, moitas gracias, felicito vos antes de ver o programa a Miguel e a Leto, porque eu no que puden ver está feito o que dixestes agora, vese que buscastes os temas, as cancións, as cantigas, pero ten pinta de ser moi divertido. Ten pinta de que sí. Claro, porque alguén podía pensar, que aburrimiento andar buscando as cantigas, non, pero eu que vin é moi divertido, ou parece a mí. Nós personalmente pasámolo moi ben, arrímonos moito, esperamos que a xente na casa que tamén o vexa, que o disfrute e sobre todo que vexa o cariño que lle puxemos, porque nós realmente estamos encantados de ir por Galicia adiante e descubrir mulleres como Pilar que ao final terminan pois sendo case as nosas avoas. Pois que ben que haxa un programa para descubrir xente como a Pilar, que hai moitas. É moitísima. Cada persoa de Galicia é unha enciclopedia. Moitas gracias e moita sorte na estrea, que vai ser, a estrea é dentro dun minuto. Non se mova. Vamos para a cama un poquinho máis tarde que non pasa nada, vale? É a estrea de Palmira Lara dentro dun minuto. E Haruna, Icía, Pilar, moitas gracias. Gracias, moita sorte, Leto, Miguel. Palmira Lara, na televisión de Galicia. Ata mañá, mañá.